eran la categoría Doc Grishoa en Santa Isabel recibía a un dos grandes favoritos para luchar por el ascenso, o Deportivo B, y o filial deportivista no falló. Fíxose os tres puntos en xogo. Deportivo B comeza súa tempada cunha victoria traballada fronte a un flamante ascendido, a Sociedade Deportiva Grishoa. O medramento Grishoa foi o que deu o primeiro aviso do partido. Foi neste gol anulado por fora de xogo a Chenel, tras o gran envío de Tato. Os goles, porén, tardarían en chegar. Non sería ata a segunda metade cando se abriría o marcador. Faríao unha nova fichaxe do Depor B, Chus Cañizares, de libre directo. O golpeo de Cañi libra a barreira por fora e sorprende a Brais. O segundo gol, novamente para os homes de Devesa, levaría a firma de Álex Pérez. O envío pola banda esquerda e mellor definición do dianteiro coruñés.